de darvos a benvida. Neste momento imoslle dar paso a Vanessa Pazos, vale? Vanessa é fisioterapeuta. Vanessa ten unha clínica de fisioterapia en Coruña que ten convenio con Alcer Coruña, é dicir, aquelas persoas que seades socias de Alcer Coruña tedes desconto na intervención de fisioterapia que se realiza en Fisioactiv, que agora chamase Maraxe Fisioterapia. Pero aínda aparece por aí os logos de Fisioactiv. Y nada, antes de presentar a Vanessa, presentarla como fisioterapeuta, ¿vale? Pero es fisioterapeuta especialista en suelo pélvico, ¿vale? Por outra banda, bueno, comentar que Vanessa ademais é sexóloga e en Maraxe Fisioterapia pois están especializados en temas vinculados ca mandíbula, co suelo pélvico, ca traumatoloxía e ca actividade física e a readaptación. Vale, e isto é así unha breve presentación de Vanessa antes de que comece a expoñer neste ano, que entendo que todas e todas temos estado seguramente menos activos e menos activas a nivel de movimento. E manter o noso corpo activo é fundamental nesta semana que estamos falando de cuidado renal e de cuidado da saúde renal. Así que damoslle paso a Vanessa Pazos e recordade que temos o chat aquí para poder realizar preguntas, vale? Disfrutadeo. Hola, boas tardes. Pois mirade, para a charla de hoxe, o primeiro decirvos que eso, que xa que temos o chat, se queredes en calqueira momento intervir ou preguntar algo, me comentades, vale? Así de principio, xa que onde tivechedes o webinar sobre a saúde mental, parece importante imbricar un pouco as dúas charlas no sentido de que todo o que sucedeu a nivel emocional, a nivel mental, tamén, o sea, tamén tivo as súas consecuencias no físico, vale? Todo o tema do confinamento, de podernos mover máis ou menos, o que nos atopamos nos ao ter unha clínica privada, non estar na pública, non quedamos en primeira línea. Entón, a volta desta situación, atopamos os corpos moitísimo peor. Pero non moitísimo peor de xente que estivo totalmente sedentaria, que tamén, pero tamén encontramos mal a xente que estivo pois facendo rodillos de bici na casa, que estivo facendo as 7 yoga antes do hostal. Realmente, co tema do confinamento, o que perdimos foi a capacidade de movernos en espacios amplios, en espacios que a dirección do corpo e o movimento non tivera cambios bruscos, porque na casa, por exemplo, se te vas polo teu pasillo, normalmente tes que cambiar cada X, non? Non tiñamos amplitude, non tiñamos aire libre, era bastante máis complicado todo. Entón, eso abocounos un poquinho máis ao sedentarismo. É dicir, canto menos movimento require o corpo. E agora está sendo moi complicado volver a recuperar a actividade que se tiña previamente. Xa non falemos de colectivos pois, especiais, non? De especial risco de saúde, eso, que todavía pois, temos que estar máis, si podemos salir, pero baixo, pois tendo máis cuidado, evitando zonas de moita afluencia de xente. Entón, pois tamén estamos máis limitados. En canto ao caso de persoas trasplantadas con diálise, etcétera, o tema é moito peor, porque, claro, precisades movimento. E todo isto, pois, unha das maiores consecuencias que tivo foi con sedentarismo, provócase máis sedentarismo e todos os axacentes, como pode ser hipertensión, as glucemias, todo eso descolócase máis, vale? En poboacións que precisan o exercicio, todo complicouse moito máis. A recuperación a hora de ter unha lesión, xa sexa muscular, sexa respiratoria e todo, tamén está máis complicada. Por que? Porque cando antes en fisio notamos un montón, precisábamos 3, 4, 5 sesións para solucionar un problema, ahora resulta que este problema ou esta patoloxía costalle moito máis. E se temos engadidos, pois moito peor, non? En canto a tempo de recuperación. Entón, tamén aí temos un elemento moi importante
implicando co de onte que o tema da frustración. Hai moita sesión de frustración. Por que? Porque as sesións non van o rápido que queremos, porque non podemos sair con total liberdade de determinados colectivos e porque é moi complicado ahora mesmo moverse en zonas amplias e seguras, vale? En canto a actividade física, para evitar o sedentarismo, podo daros pautas, pois, como por exemplo, antes decíase que tiñas que levantarte cada 2 horas e media, 3, de actividade laboral, non? Ahora, novos estudios indican que é moito mellor estar cada hora, ter certo movimento. Por exemplo, se ti tes un traballo, porque ahora tamén temos a circunstancia nova do teletraballo. Se ti tes un traballo de teletraballo no que estamos moi así, inda por riba no ordenador e que estás inda por riba así e que logo temos moito esta postura, unha das cousas fundamentais a hora de traballar e do teletraballo é controlar o tema dos ombros. Porque todos e todas tendemos a isto, vale? Entón, botamos cara adiante, estresamos moito máis esta zona. Bueno, logo os conto curiosidades da zona esta de tensión. É importante levantarse sempre que se poda, porque ás veces temos reunións infinitas con isto do teletraballo, entón é máis difícil, non, levantarse. Pero, por exemplo, se non te podes levantar, o que podes facer un pouco mover os pés, vale? Ou facer este xesto de pedaleo. Ás veces que hai xente que teñen estos aparellos que se ponen debaixo os pés, agora non me sai o nome. Ai, non me sai o nome. Freddy. O que se pon debaixo dos pés para Apoiapés. A palanquita esta, sí. Vale? Entón, podes utilizar eso para flexionar, estender o pé, para facilitar a circulación de retorno, porque senón a circulación aí queda bastante estancada. Mira, ¿vale? una pregunta. En este de 13TV anuncian muchísimo precisamente este tipo de artilugios que son con unos pedales, los enchufas y lleva una especie de un caballo de potencia, concretamente, pero tienes los pies moviendo en una actividad, ¿no? Que para estar sentado y todo eso, mueves toda la parte de abajo de... Sí. Bueno, Todo este tipo de aparellos incluso preparando a charla eso, atopei nun par de artículos que os aconsellan incluso intradiálisis. O tema do pedaleo deste tipo de aparellos, non? Entón sempre ven moi ben, porque o mesmo te dá ter a palanquiña que ter un aparello de pedales e polo menos vas movendo aí algo. Por eso, porque realmente estamos fora xa, pero tampouco temos tanto do movimento. As amplitudes son bastante interesantes, sobre todo para nós, para a hora de recuperación de lesións. E non temos tantos kilómetros, depende de onde vivas tamén, non? Pero aquí na cidade está bastante complicado pasear moito por multitudes de xente de aglomeracións, vaya. Si, todo este tipo de artiluxios, ademais que chamou a atención porque son artigos de ano pasado, deste ano, os que estivemos así mirando, e fixome gracia que falaban destas máquinas, non? De pedais, que ademais as hai en todos os parques, estos que teñen para facer exercicio e tal. Sí, ahora se están utilizando un montón e claro, van super ben, porque mobilidade, ao mover os números inferiores, o que movemos tamén a circulación de retorno, vale? Xa nada que decir da parte de segregar endorfinas, serotoninas e todo o que ten que ver ca actividade física. Por que? Lindo co que vos decía antes. O meu compi, que é o experto en temas de mandíbula, de ATM, de molestias incluso en boca, está con moitísimos pacientes nesta época, porque todo o que ten que ver co estrés, co tema este endóxeno que levamos de exceso de cortisol, que ao final estamos todos preocupados, que a ver cuándo, que mascarilla, que non sei cuál, todo este tipo de problemática, ademais que mascarilla está provocando varios problemas por esta zona, se os sumamos ao que decíamos antes de levantar os ombros, xa temos liada completamente, o que está facendo moito é que hai xente que ten bruxismo, que o bruxismo apretar pola noite ou incluso desplazar a dentadura en riba da outra, vale? E hai xente que tamén ten moitos problemas ahora mismo durante o día, de que xa non só van os ombros, senón tamén va a boca, e va a cabeza así cara adiante. Estamos así como co estrés posto, non? Entón estamos vendo tamén moitísima incidencia neste tipo de patoloxías. De boca, de mandíbula, dores de cabeza, vértigos, mareos. A ver, é que o estrés ten moitas consecuencias, non? Neste caso tamén afecta un montón. A que nos afecta tamén? A que nos olvidemos moito máis fácil de movernos.
porque ás veces estás na casa, colles unha actividade de certa concentración, o corpo e a actividade laboral na casa, o que fixo foi que nos acostumbráramos a estar como máis pendentes máis horas, cando antes o mellor o corpo nos pedía antes o movimento, ahora mesmo podes estar, se antes estabas hora e media, podes estar 3 horas totalmente concentrado e non te levantas para nada. Entón, todo isto é moi importante ter en conta a hora de vencer un pouco esas novas rutinas, porque as rutinas que estamos collendo, pois que non son moi funcionales, non? Para a vida e, sobre todo, cando temos que facer determinado grado de exercicio por saúde. Que máis os quería comentar por aquí? Vale, dividín un pouco o tema do exercicio, porque o que atopei así investigando tal foi que hai exercicio catalogado para xente con diálisis, intradiálisis e tras trasplante, non? Entón, aquí chamou a atención porque sí que hubo cambio nestas últimas épocas e sí que, por exemplo, valora máis o tema do insomnio, o tema das fatigas, o tema dos beneficios para temas de depresión, que onte falaría desto tamén, no síndrome de piernas cansadas, vale? Aí, en pacientes con diálisis que fan actividade física, vese un aumento de masa muscular e de forza na musculatura con facer exercicio, vale? Entón, que se aconsella? Se aconsella un promedio de 2 horas e media, 3 á semana, vale? Dividida entre intensidade leve ou moderada, pero aquí que vos diría, claro, unha cousa é o que te din, outra cousa é o que te di o teu profesional de referencia, sexa urólogo, se que te leve neste momento, non? Porque ahora esta cousa está un pouco rara. Entón, sempre personalizado, porque claro, en persoas que levan catéter, pois mira, non debes de facer contraccións fortes da musculatura de arredor. Sí, pero que resulta que hai persoas con catéter que fan maratón. Entón, claro, todo depende da actividade que tiñas previa, da actividade que fas agora, de como te atopas e dunha evaluación profesional, non? Iso sempre, pois, é como lo dos medicamentos que decía antes Alfredo, non? Que sempre hai que ter en conta aquí a casuística individual. Vale. En tema de intradiálisis, aquí o máis general é que se aconsella facer exercicio durante o inicio da sesión ou nas primeiras 2 horas, 1 hora, 2 horas, vale? E aquí sí que o que se ha demostrado é que os exercicios de 30 minutos por sesión 3 veces por semana durante 8 semanas, o sea, mes e medio, é beneficioso. O sea, cambia niveles de concentraciones en sangue, vale? Aquí sempre que falamos de concentraciones pois falamos do típico de hipertensión arterial, de temas de glucemia, de temas de lipidemia, de dislipidemias e de todo isto. Vale. O tema de mellorar a calidad de vida a través da actividade física do exercicio tamén é moi importante en tema de calidade de sono. A calidade do descanso, do dormir é moi importante. Nesto sí que temos actualmente un problema co tema do estrés, por lo que vos decía, da xente que ten bruxismo ou da que non, pero sí que hai un tema de moitísimo máis, dormimos menos profundo. Isto que implica? Que cando estamos na parte de sono máis lixeiro, é cando mordemos, cando apretamos máis, cando tensamos toda a musculatura, vale? E ao final, ás veces, nos levantamos agotados. Entón, a calidade do sono é moi importante. Entón, aí tamén va o tema de cando facelo, non? Porque hai xente que lle senta moi ben levantarse e facer exercicio, vale, intradiálisis tamén temos, pero hai xente que o prefire facer a última hora do día. Isto tamén é unha regulación un pouco máis personal, por profesional ou por un mesmo que tamén ve como lle vai sentando ao longo do día. Durante o tema, ahora que digo isto, durante o exercicio tamén hai que controlar bastante ben o tema da hipotensión, por exemplo, que decía antes, exercicio de 30 minutos por sesión, 3 veces por semana, valorouse tamén con temas de non ter moitas baixadas de tensión. En tema da baixada de tensión tamén é importante o non xogar con temperaturas non baixas nem moi altas, vale? O sea, non sei se poñía por algún lado 18, 22 grados así de media. En temas destes de hipotensión intradialítica tamén se observaron,
de ter baixones de tensión durante a diálise tamén se observaron efectos positivos. E logo un par de temiñas que estábamos a falar antes. Vale, o tema que quería falar eu porque eu traballo moito o tema das cicatrices. Nos temas das cicatrices é super importante que sexan funcionales. Isto para falar de exercicio post-trasplante, a parte de alta médica e de que o médico te deixe xa facer algo de exercicio, que depende un pouco do caso, tamén é moi importante que a zona da cicatriz este funcional. Unha cicatriz é importante que, porque aquí funcional queda así como moi técnico. Entón, é importante que se mova. É importante que pode xerar tirantez. Pode xerar certos puntiños ás veces que te dan así como un pouco de tirón. Pero non ten que doer todo o rato, non pode doer todo o rato, vale? O tema das cicatrices, incluso eu en consulta o que traballo é ensinar como movelas un pouquiño para que previo exercicio. Porque ás veces as cicatrices depende que estén máis anchas, máis estreitas ou como estén, ou máis ou menos móviles, porque claro, non só están, bueno, que eu teño aquí, non están as cicatrices só as que se ven, senón tamén están as internas, vale? Entón, todo isto é bastante aconsellable movelas un pouquiño. Movelas, é que non se ve, non? Non, xa foi tempo. Pero, bueno, o fago aquí para que vexades. Mover un pouquiño, quere decir en zigzag, movelas un pouco así, hacia abaixo, hacia arriba, estiralas, sen medo, cando temos permiso, vale? Incluso podes utilizar calquera crema ou isto que utilizáis para cicatrices. Eu utilizo Bea, utilizo Bioil, o sea, teño varias cremas de cabeceira para utilizar no tema cicatrices. Importante en post-trasplante ter permiso para poder facer actividade. Sempre se vai empezar a actividade de forma progresiva. Ata chegar, pois, ao mellor as primeiras veces non se pode pasar de 10 minutos, se pode ir subindo 30 ata 60 minutos. Mínimo semanal se aconsellan esas 3 horas. E outra vez o que comentan todos os estudios é as melloras en hipertensión arterial, en dislipidemias, en tema de obesidade, en todo isto que tedes que ter moi controlado para que a funcionalidade sexa a mellor. A hora de realizar ejercicio, cando hai catéteres, cando hai fístulas, cando hai este tipo de cousas, tamén se incide moito no tema da higiene, o sea, de roupa transpirable. Ás veces non nos damos conta que para facer exercicio, porque facer exercicio pode ser moi amplio, podes facer exercicios máis cardios, podes facer exercicios máis de sentadillas, pesas, outro tipo de exercicios, e ás veces simplemente vas a camiñar a bo ritmo. E camiñar a bo ritmo tamén é exercicio. Neste tipo de exercicio é importante levar roupa transpirable. Ás veces pensamos que un exercicio vale máis que outro e non é cuestión de facer unha escala, non? De valoración de exercicio. É cuestión de que o exercicio que fagas vaya ben, o que te vaya ben a ti. Porque hai xente que, por exemplo, vai aumentando tempos en cardio, como esforzándose por enriba das posibilidades a veces, e ao mellor ten unha dificultade respiratoria que lle costa máis. Aquí, por eso sempre insistimos, que é moi importante evaluar co profesional de referencia e con alguén que entenda de exercicio. Claro, no noso caso temos un INE, unha persona que se licenciou en actividade física do deporte, pero que vin no caso de temas de diálise isto, que moita enfermeira formada en temas de exercicio, para facilitar, non? Aí sempre tedes un enganche onde poder preguntar, onde poder decir, mira, que pode ser máis adaptado ou menos para min, vale? O tema de andar, en principio, non genera ningún tipo de contraindicación, e o que sí que temos que ter máis cuidado é con temas de forza, de gañar forza e de resistencia. Con isto que falamos tamén dos pesos, de levantar pesos. Por exemplo, cas fístulas se aconsella nunca máis de 4,5 kilos, empezar ca zona onde este, empezar con permiso do médico e non traspasar X pesos, vale? Logo, por exemplo, con catéter, depende tamén da ubicación,
O que se aconsella é non contraer as zonas adyacentes. Por exemplo, se está no sede peritoneal, pois non facer exceso de exercicios de valsalva é como facer un abdominal, vale? O sea, que salga a tripa para fora, forzar toda a musculatura do redor. O principal en todo o tema de exercicio e de actividade física, as sensacións. Sempre non ter molestia, como os comentaba nas cicatrices. Non ter molestia, que resulte cómodo, agradable, depende, porque ás veces o grado de esforzo non agrada nada, máis despois de toda esta época. E logo, despois do confinamento, penso que unha das cousas máis importantes é unha palabra un pouco que perdimos un pouco, que é as rutinas. Ás veces, para romper estas épocas de sedentarismo tan de obriga, pero que tamén te acostumbras moi rápido, meter rutinas. Vou facer exercicio, pois estos 3 días a semana, vou empezar por 15 minutos, inda que sexa, e vou dedicarme estes 15 minutiños estes 3 días a facer isto e isto. Pois mira, podes dedicarlle 5 minutos a caminar, logo 5 a pedalear, logo 5 de pois levantar unhas pesiñas pequenas, ou simplemente mobilidade de brazos, que tamén temos os exercicios de mobilidade de brazos, mover extremidades sin peso, tamén son moi efectivos, e o tema tamén é activar bastante a circulación. Ou levantar pernas, ou sentadillas ligeras, porque tampouco a xente pensa que cada sentadilla hai que chegar co cu ao chan, non é a cuestión. Simplemente ás veces con facer o gesto de sentarse un pouco e subirse, xa está, porque aquí parece que todo hai que facelo perfecto, non se fai, non. O sea, todo o que se fa, ben feito, que non moleste, está ben feito. Porque logo tamén está o grado de exigencia, non? Un pouco como, pois se non podo facer 30 minutos ao día, para que vou facelo? Non, é que eses 15 minutos son vitales. Igual que vital o que vos decía ao principio, levantarte cada hora e media ou cada hora a poder ser e darte un pequeno paseo, activar un pouco. Non sei se vos pasou algunha vez, pero xa o propio corpo ás veces o pide porque baixa a temperatura. Cando estás así moito rato moi concentrado, chega un momento que tes así como frío. Pero resulta que o único que te pasou é que ralentizamos a circulación e iso precisamente o que non queremos, non? Esqueceuseme antes comentarvos que o tema de estar moito rato nas pantallas e moito rato así fijos tamén ten un tema na vista, da musculatura intracraneal. Se estamos moito rato mirando de frente, ao final, aparte dos temas de vista, de dolores de cabeza, o que non movemos nada é toda a musculatura dentro do cráneo. Esta musculatura ten moita incidencia en patoloxía cervical. Vale, que os saibades porque isto penso que son os grandes descoñecidos, pero que logo causan moitas molestias, porque ao mellor te dicen, se simplemente estive lendo un libro, ya, pero cuántas horas? Porque se estiveches aí 3-4 horas supercentrado tal, pois, a la que se foi. Vale? Por exemplo, o que decías antes, se ti estás facendo o cos pés ou movendo cos pés, xa te lembras que o resto do corpo tamén se ten que mover, non? Eu, por exemplo, cando estou moi concentrada, meto, que isto son truquiños, o sea, pero isto me funciona a min. Tedes que buscalo vos. Eu, por exemplo, sempre teño un boli ou algo na man, para acordarme de... Porque ao final, o ter algo, sempre buscas... Mira, ves? E ao final sempre buscas mover. E quen ten un boli ten calquera cousa. Ou como, pero se estos nenos e nenas no cole o fan, o típico de que ahora non é moi higiénico porque non podes que a mascarilla, non? Pero se estás na casa, pois estás na casa. Este tipo de pequenas muletillas axudanos tamén a ter tal. Eu lembro, cando eu era pequena, que había moita persona que tiña o rollo... As pelotiñas estas. Sabedes, que andaba xente que as pelotiñas e para arriba e para baixo, que decía, bueno, vale, sí, é verdad, ahora sí que as hai, chamanllen os desestresantes estos, non? Los antiestrés. Que te pones aí, vale. Pois este tipo de cosiñas, ter estas muletillas ao redor, axúdanos a recordar movimento, porque directamente o cerebro asocia ao movimento. É moi importante que a nivel de cerebral teñamos algún tipo de impulso, vale? Que como se o que os gusta bailar, pois te pos a bailar cada hora 3 minutos. Que tamén activa moi ben a circulación. O de bailar va moi ben, porque vai ca música e anda por riba pode estar relaxado. Depende da música que escoites, eso tamén é verdade. Así que, nada, eu penso que pola miña parte, ben. Dúbidas?
Dúbidas, que vos quedou por aí? A ver que queda por aí? Bueno, no chat non temos ningunha dúbida, pero seguramente entre nós Claro, sí que temos. Eh, Vanessa, eu que as vou prefires por lanzar a chat primeira, ou vale? oral? Espera, Freddy, un segundo. Que as prefires, Vanessa, por chat ou oral? Me dá exactamente igual, como Vale. prefirades. Sí, Ok. sí, non teño problema. Pero que tal como estamos, podemos ben escribila no chat, porque estou aquí pendiente del, ou se alguén quere abrir o micro, que abra o micro e que faga a pregunta que considere. Eu supoño que cando fala alguén o vexo na pantalla, non? Saltará por algún dos... Eu vexo 9 cadradiños ahora mismo, non sei, sí? Sí, si me ves a min cando falo, sí. Sí. Yo quería hacer una pregunta. Sí. ¿Me escucháis? Sí, perfectamente, Isabel. Con la mascarilla es que a mí me pasa, desde que uso la mascarilla para ir a andar o si tengo que hacer algo, no sé por qué motivo respiro por la boca en vez de por la nariz. Entonces llevo una temporada que noto como que la tengo la garganta roja. Claro. Y yo no soy de padecer de garganta. Y entonces yo pensé y dije yo, ¿y por qué padezco así? Tuve que tomar pastillas de ibuprofeno para la garganta y tal. Y después me di cuenta de que no sé por qué, cuando llevo la mascarilla, todo el tiempo estoy con la boca abierta, no respiro por la nariz. Coa boca aberta e logo os pelillos que soltan as mascarillas, que nos irritan bastante a goxa. Porque eso aquí en os pelillos que levan, ao final, ao respirar pola boca, os estamos metendo para dentro. É verdade, aquí sobre todo, agora aquí xa empezamos a acostumarnos un poquinho máis, pero ao principio nos pasaba moito isto, a final de semana, os ventres estábamos super irritados. Era porque tamén, sobre todo nas quirúrxicas, agora porque xa hai que traballar con FP2, isto, coa situación. Se quedan os pelos. Sí, e ao final é que era que como raspera, que xa decía, jo, pido unha PCR o que hago, porque isto que non? É polo propio produto incluso que levan ás veces. Se te fijas incluso, hai algunhas que olen diferente. E aí sí que é verdade que ás veces depende un pouco, eu penso que como a nós, a ver, os proveedores médicos, pois como todo o mundo, te mandan cada vez unha marca. Antes mandaban sempre a mesma marca da mesma cousa, porque tiñan os seus acordos, non? Ahora cada vez mandan unha. E nos notamos, depende da marca, que hai algunhas que nos pasan máis que noutras. E por isto, tamén son as sustancias. Aparte de respirar máis pola boca, porque nos resulta máis doado, ao final o corpo que busca sempre a eficiencia, con menor gasto energético. Entón, que pasa? Se respiras pola boca, moito máis fácil. Entón, todos os que sofrimos máis de nariz, pois temos que facer máis o exercicio consciente de... Porque ao final todo isto tamén contratura o tema de diafragma. En tema respiratorio, pois tamén claro, é parte do meu eido de traballo, é un tema complicado. Pero en temas respiratorios de diafragma de xente que non pasou COVID, está habendo moita patoloxía por isto. ¿Y para hacer ejercicio al aire libre hay que usar la mascarilla? Pois depende da zona. En zonas pouco concurridas ou eso non, pero, por exemplo, a xente, aquí en Coruña, a xente que corre pode ir sin ela. Ten permiso para ir sin ela. ¿Y los que andan para andar tamén? Para andar sí que leva mascarilla. Para andar sí. Sí, para andar está recomendada a mascarilla. Sí, para andar sí. Para andar sí que hay que ir con ella. De hecho, yo creo, porque la norma creo que es para toda Galicia, y te lo digo porque yo estoy en Pontevedra, y para hacer deporte, incluso deportistas federados tienen que llevar mascarilla para correr, andar en bicicleta y todo lo demás. Ahora mismo todo el mundo tiene que llevar mascarilla. Yo pienso lo mismo. Ante a última semana, sí, esta semana sí que xa os vin sin mascarilla. Entón, non sei se cambiou algo nestes días. No, no cambió. Te lo digo porque ahora mismo no se encuentran en Ferrol, en Pontevedra, digo, pero aquí están entrenando Javi Gómez Noya y Pablo da Pena, que son campeones a nivel mundial y entrenan con mascarilla. Vale, pues aquí alguno no. Pero bueno. Por eso te digo que sí, por eso te digo, yo salgo a caminar y estoy saliendo con mascarilla, que me pasa lo que dice Isabel, que me costó mucho trabajo aprender a respirar por la nariz y ahora me encuentro respirando por la boca y voy ahogada todo el día. Normal.
Normal, porque é unha reeducación que tes primeiro de respirar pola nariz para que o diafragma se acostumbre, cando tes ben educado, tes outra vez que volver aquí por eficiencia energética. Porque, claro, depende un pouco da cidade tamén, porque logo as costas, se vives en zona de costa, o sea, de cuestas, ojo. Está Claro, comentando, respira por aí. está comentando por aquí a nosa compañeira Ana Trasmonte, que ademais tamén está comentando que tanto o deporte federado como non federado neste momento necesita, se lle exixe levar mascarilla. Vale. Excepto nas nosas casas. Eu quería lanzar unha pregunta, Vanessa, e é que antes falaches da serotonina, das endorfinas e demais, pero non sei se nos podes explicar un pouco que son isto e que activan e ata que punto o deporte, pois entendo que o deporte, a actividade física é beneficioso para activar este tipo de drogas cerebrais e de sensacións, non? Que ao final nos deixan. Efectivamente, son drogas cerebrais. No, que va. Son hormonas, e o tema que teñen que sí que están asociadas ás hormonas da felicidade, porque son as hormonas que segregamos máis, dices moi vasto, pero cando temos bienestar son as hormonas predominantes en estados de felicidade, igual que a oxitocina, a hormona do amor, non? Pois serotonina e tal, son as de estados de maior bienestar. O exercicio físico e a actividade física a segregan, o que falábamos antes. Exercicio físico me vale, pero tamén caminar ás veces exercicio físico. Eso non fai falta, máis que estar un pouco fastidiado para ver o que cuesta caminar. Porque ás veces o de dicen, no, es que o de caminar non é deporte. Pois non será deporte X, pero ás veces é un esforzo moi grande. Vale? Entón, todo o que sexa actividade física, se ainda por riba lle sumas aire libre, máis todavía. A non ser que teñas agorafobia, vale, a ver, vale? Pero sí, todo este tipo de hormonas o que axudan é que o corpo tenda a relaxación, tenda o benestar. Inda que parezca contrario o tema do exercicio, da actividade física e a relajación, vale? O que provoca eso. Mais. Yo te quería hacer dos preguntas para resumir a una. Mira, había un anuncio hace muchos años que era concretamente de Agua Fombella y decía, está demostrado que el que mueve las piernas mueve el corazón. O sea, es una verdad como un templo, por supuesto, ¿no? Que es así. Mientras mueves las piernas, pues activas todo el sistema, ¿no? Y la otra pregunta o consulta es que, por ejemplo, la Organización Mundial de la Salud recomienda hacer ejercicio diario de media hora. Media hora, un ejercicio andando, por supuesto, no hace falta tirarse a 800 kilómetros ni volver para casa. Simplemente con media hora en un ejercicio liviano cubriríamos todas las expectativas que necesitaríamos para el cuerpo. Esto tiene algo de verdad, me supongo, ¿no? Porque yo eso sí lo practico. Mira, o que falábamos antes, 2 horas e media, 3 a semana de exercicio, máis ou menos te sale media hora diaria, un poquinho menos, quizás 6, non? Sí, un poquinho menos. Pero, bueno, máis ou menos sí que te sale. Logo, o movimento das extremidades, o tema de Fombella ca parte de mimbros inferiores ten moito que ver co tema da circulación de retorno. Porque normalmente o que antes enfriamos o tanto se sufre en extremidades, o típico de mans e de pés fríos. Por eso a importancia de mover así, non? Porque onde máis se ralentiza. Isto, por exemplo, vese super fácil nas embarazadas, onde vai primeiro a zona de hinchazón, patas de elefante, que se le llaman, non? Pois o primeiro que se vai é a zona de tobillos. Entón, canto máis moves extremidades, máis axudamos a que todo drene. Isto o que vos decía antes, que depende tamén se tes aí unha fístula, o tempo que teña, a cicatriz, o sea, depende tamén deste tipo de cousas, non? Porque tamén hai que telas en conta nestes casos. Pero sí que o movimento é saúde, sempre. Sempre. Incluso cada vez máis en posoperatorios e cousas así de calquera cirurxía están indicando a mobilización temprana. A mobilización temprana despois de cirurxías que tamén ten que ver co tema respiratorio e co tema cardíaco. Sí. Hola, ¿qué tal? Hola. Bueno, hecho que tarde a reunión, pero bueno, a
a miña pregunta, o meu comentario, non sei como describilo, vai encaminhado un pouco o que falou o noso coordinador Alfredo, de que o deporte, ao mesmo tempo que che fai, reporta beneficios físicos para ti, non? Como pode ser baixar colesterol o peso, bueno, distintos beneficios físicos que están demostrados que co deporte se poden facer. Tamén os beneficios de saúde mental, non? Que podemos enlazar un pouquiño co que falábamos coa webinar de onte. A webinar de onte era o benestar psicolóxico. Entonces penso que o deporte, neste caso a mobilidade, os paseos, o que sea, pois nos pode axudar un poquinho a estabilizarnos mentalmente. Eu penso que sí. Non sei cal é a túa opinión, pero, bueno, acorde co que dixo Alfredo, que lle reportaste ti, pois penso que sí. E tamén quería saber un pouquiño, isto é unha pregunta, sobre o sobreesforzo no deporte. Quero dicir, cales non son, cando o deporte empece a ser insano, cando o deporte xa non é salud, cando nos temos que, cando nos temos que decir hasta aquí, parar e baixar un pedal. Eu falo como deportista que son. Entonces, por eso, estou moi interesado en saber cando eu teño que parar. Cando é malo para o corazón, para a miña saúde renal. Bueno, un pouquiño, non sobre esforzo, non sei se me explico. Que señales son as que me din a min o meu corpo que teño que parar? Vale. Cando tes que alteración de frecuencia respiratoria, alteración de frecuencia cardíaca, máis ou menos se faz deporte como faz deporte, normalmente sabemos moi ben por onde se moven as nosas pulsacións, vale? Notamos moi ben cando o sobrecusto respiratorio é excesivo. Me escoita? É que quedouse colgado, entón non sei se... Bueno, por se acaso eu sigo. Notamos moi ben cando tes un calambre. Cando tes que parar o corpo, unha vez estás entrenado e faz deporte con asiduidade, rápido te di. E tes moitas estrategias que ves, pero, claro, evidente, dificultade respiratoria, evidente, dificultade de o sea, aumento de pulsacións por enriba do normal da tua media. Síntomas, por exemplo, como dolores en zona central de peito. Síntomas como, de repente, dolores que non tiveras antes, pois, como irradiados que podes notar ben no brazo, ben nunha perna. Chamalo sobreesforzo? Sí, hai veces que ten que ver co sobreesforzo, pero un sobreesforzo pode ser puntual, ou seja, pode ser que un día concreto te pases de entrenamento, ou pode ser que estés sobreentrenado, que isto quere dicir que, en xeral, chega un momento que o corpo xa non chega máis, non? E aí que en casos de sobreentreno, que como comentaba antes a compi, non? Sí que traballo con algunha persoa que fai Iron e que fai triatlón. Estas persoas saben perfectamente cando están super sobreentrenadas, porque chega un momento que o corpo pide freno. E non lles pide freno, é que non poden máis. O sea, chega un momento que entrena, ese entreno xa non lles senta ben. Que sí, que hai valoracións moi concretas, como poden ser frecuencia cardíaca, frecuencia respiratoria, sudoración, bueno, o tema de hidratación, que non o comentei até agora, pero bueno, o tema de hidratación é superimportante, vale? Pero é esa sensación que teñen de pasada de rosca, totalmente de pasada de rosca. E logo, evidentemente, xa nos vamos a meter en outras patologías que xa teñen máis que ver ca parte psicolóxica, non? Pois eu que sei, de temas estos de vigorexia, de todo isto, aí xa non controlo, xa non é o meu eido. E logo tamén comentarás o tema, sí, o tema que estabas falando
o que falábamos ao principio, que ten moita imbricación ca charla de onte, porque ao final a actividade física ten moito que ver tamén co benestar a nivel emocional, co benestar a nivel mental, incluso no confinamento ocurriron varias situacións de persoas que explotaron por temas de non poder sair, de non poder moverse. A limitación de movimento é moi dañina, sobre todo cando é voluntaria. Neste caso estivemos todos, pois, confinados, enclaustrados, o sea, se seguimos sacando sinónimos, ao final é que estivemos encerrados contra a nosa propia voluntade, apelando a nosa responsabilidade. Claro, era responsable facer o que fixemos e seguirá sendo responsable todas as veces que faga falta, non? Pero sí que é verdad que bueno, que o corpo non está preparado para eso. Eu penso que poucas veces bueno, que sí que é unha pandemia cada X anos, pero poucas veces na historia nos vimos nestas, non? Por lo menos a nosa xeneración. Vanessa, temos unha pregunta por aquí que me chegou polo WhatsApp de Alcer con respecto a que tras traspasar o COVID, traspasar, non de traspasar, sino traspasar a COVID, está vendo moitas persoas que teñen que se o pasaron ben e demais, que están tendo moitas dificultades respiratorias. Sí, nos preguntan como empezar a traballalas, non? Que tipo de exercicio favorece a poder gañar un pouco entendo que de capacidade torácica ou de, non sei, eu de exercicio físico non controlo, pero creo que se me entende, non, a pregunta. Pois mira, todo este tema o que fixo foi, unha das cousas que tivo foi ver que a intervención debería ser inmediata, con disfisios respiratorio. Eu non son especialista en respiratorio, eu traballo con algunha técnica, pero pola parte do suelo pélvico. Non son especialista en respi. Pero é verdad que todos os especialistas en respiratorio, de fisios, empezaron a entrar nas UCIs. Porque se viu a necesidade de empezar a rehabilitación de inmediato. Porque é unha zona bastante complicada. O sea, unha zona, o diafragma o temos aquí como se fora unha cousa moi pequeniña, pero al final, mira, despois eu vou imos a Vale. Vale, este é o tórax, vale? O diafragma ocupa toda esta zona do tórax. Debaixo está peritoneo e tal. É un músculo enorme con unha función principal. Para a mobilidade do tórax é fundamental a súa funcionalidade. A súa funcionalidade é óptima. E xa non entramos na parte de vía respiratoria superior, o sea, que es que temos, na parte de respiratoria hai moitísimo que traballar. Ahora, cando me decías isto, veme a cabeza o que vos decía antes, que parece que caminar é moi fácil hasta que te pasado. E te tes que ver volvendo a caminar. E te ves que caminas 3 metros, ou, por exemplo, se tes unha anemia, caminas 3 metros e estás escamallado. Porque non podes. É que non podes. Entón, respiratorio é que debería ser debería estar de base ahora mismo, debería ser do primeiro, a rehabilitación respiratoria. En canto a exercicios, eso, é que hasta, por exemplo, nos temas de cirurxías, de temas de respis, te mandan os espirómetros para casa, non sei se viches alguna vez a máquina das boliñas. Te mandan todo este tipo de instrumentación a casa porque fai falta. Entón, claro, é super importante que este personalizado, ten que estar super personalizado, porque mandar aí exercicios na casa concretos é un pouco aí como, a mí aí se me dá un pouco de respeto, ves? Porque eu, por exemplo, cando estou na consulta e vexo pois un tema en diafragma ou que sexa, primeiro relajo esa zona para logo podela traballar. Porque ás veces, cando ti, he visto como está atacando a COVID, cando fas unha respiración profunda de eu agora podo facer así, pero unha dificultade respiratoria pode ser incluso os suspiriños, porque non das collido todo o aire que queres coller, é como que o diafragma te fai aí contraccións involuntarias. Isto é moi faciliño verlo en nenos e nenas pequenos, como ese cando choran porque chega un momento que colapsan en esa zona e tal, pois imagínate eso así de entrada. Non, a rehabilitación respiratoria ten que estar
pautada por profesional e respiracións, claro, que podes facer respiracións abdominales mentras tanto, podes facer respiracións de... Porque, así como dato, así porque preguntaron, la parrilla costal móvese en asa de cubo, ¿vale? Pero nos casi sempre respiramos aquí. O sea, movemos e nos olvidamos de mover cara aos lados, ¿vale? Entón, me levanto outra vez, perdón. Vale? Exercicio como este, que parece unha chorrada, en persoas que pasaron por tema de dificultade respiratoria, é super difícil poder abrir así a parrilla costal. Estos serían exercicios básicos, sí, pero deberían ter unhas indicacións e incluso aparellos os precisan para recuperar a función respiratoria. Porque ademais sí que é verdade que como secuela está quedando moitísima secuela respiratoria. Vanessa, temos unha pregunta por aquí no chat de Luz García que nos pregunta, di que ten cicatrices e supoño que é algo que xa comentaches antes, pero e pregunta se pode facer exercicio físico, non? Sí, se a cicatriz é funcional, sí. Se a cicatriz se move, non lle ocasiona molestia. O tema das cicatrices tamén ten moito de o que hai por dentro da cicatriz. O sea, unha cousa que vemos por fora, outra cousa as adherencias que se crearán dentro. Por exemplo, ti a mellor colles el caso que te digo eu antes, non te molesta nada a cicatriz, pero logo notas tensións a hora de moverte e todo isto. Entón, que supondría se notas algún tipo de molestia, sempre que a cicatriz sea unha cicatriz de fai tempo, ir probando en progresivo, eu que sei, que fago cosas de brazos porque é o que me ves. Vale, se faz así, tes unha cicatriz, pois ir probando a ampliar o rango. Sigue doendo? Nada, entonces consulta con profesional e que te dé cousas totalmente xeitadas a ti. Que ves que co quecemento hai cero molestia, podes ir eso, quentando a zona. Pero, bueno, eu aí son moito de que te mire un profesional. Vale. Vanessa, cando falamos dun profesional, a que profesional nos referimos? Porque, por exemplo, na consulta médica ou dun especialista, entendo que ao final o que se ve é pois no noso caso, non? É o funcionamento renal, pero mellor como funcionamos ca nosa cicatriz, o mellor non se avalía tanto, non? Entón, non sei se sodes vos fisioterapeutas, Mira, por temas de cicatrices, vale, pensei que estaba dicindo de exercicio. Non, por temas de cicatrices, en fisio traballamos moitísimo a cicatrices, en tema de enfermería tamén controlamos un mogollón de cicatrices e de curalas moito máis, vale? Entón, en ese, sí, eu é o que me dedico, claro, que eu traballo con cicatrices todos os días, pero claro, o tema de enfermería, eso sempre darán algunhas pautas, de mira, moves así, mira non sei cuánto, mira se notas puntito, mira se notas... Porque, por exemplo, nunha cicatriz, estas zonas que se tes unha cicatriz, te metase como un pinchazo, esa sensación, se non explicas a un paciente, que normalmente o que fan enfermeiros e enfermeiras, se non o explicas, logo te levas un bo susto, porque el pinchacito ese... Entón, sí. Sería un tratamento da cicatriz hasta que a deixan traballar, porque aí sí que precisamos permiso do médico, Sobre todo a persona que a fixo, a que sabe perfectamente como, máis que como, cando se pode traballar. Sí. Eu esta que tive non me deixou traballar estes 2 meses. Eu aos 20 días me metería por vir a traballar, pero donde este cirujano non puedo mandar yo. ¿Alguna pregunta? No, sobre lo que estáis hablando de las cicatrices, a mí mi doctor de trasplante sí me dijo cuándo podía empezar a hacer deporte y además empecé de más suave a más actividad y luego me recomendó y me enseñó, y entre él y mi fisio
masajeaba la cicatriz todos los días para no encontrar esas adherencias. Porque sí que es verdad, a mí me trasplantaron en julio, me dieron el alta en agosto, entonces lo que es septiembre, octubre empieza el frío. Y yo estaba en mi casa y estaba muy bien, pero en cuanto abría la puerta del portal y salía a la calle, me encogía porque la cicatriz se encogía con el frío, se encogía. Entonces, a medida que mi doctor de trasplante y mi fisio me fueron diciendo cómo masajear la cicatriz, eso se fue soltando y ahora no se me engancha. En cambio, tengo una hermana que está operada de un pecho y ella dice que está operada hace 13 años, que es hoy el día que se le engancha todavía, porque como le daba un poco de reparo tocarse la cicatriz, nunca se hizo masajes en ella. Claro. Entonces, lo que pasa que es... O tema da mobilización precoz é super importante, pero e que dá moita grima, que eu aí, o sea, totalmente que estiven aí. O que pasa que ás veces, claro, pois non podes mover moito, moves menos, pero sempre hai que movelas, sí, porque senón as adherencias ao longo dos anos son un tinglán. Sí, as adherencias ao longo dos anos e canto máis tempo pasa, pois eso, máis fijo todo. As adherencias, bueno, eu sempre pongo o mismo exemplo, que é un poquinho así vasto, pero cando imos á carnicería, esta capita blanca que hai encima dos tal son as fascias dos músculos, digamos, pois é un tecido moi parecido, vale? A poñeros un ejemplo. Entonces, claro, se hai redecillas estas por varias partes e llevan 13 anos, claro, logo doi un montón, porque eso está, o movimento está bastante restringido. E non deixa mover, o sea, cando fijan. Por eso tamén dá tanta grimilla ao principio movelas, porque cando se empezan a formar tamén unha sensación, é que grima, é que non te podo dar outra definición a dicho, o sea, perfecto, sí, é grima. Sí, tal. Alguna pregunta máis por aí? O digo porque eu teño dúas aquí. E non sei se as aproveitamos para... Eu teño unha, pero espero, Alfredo. Esperas, vale. Antes comentaches, Vanessa, sobre as persoas que pasamos moito tempo diante do ordenador, que a mirada fixa. Non sei se podemos facer algún exercicio específico que sexa ocular. Sí. Entendo que bueno, que con mover os ollos cara a outro lado durante un anaco, pero que é algo que temos que ter en conta tamén. E despois, quería deixar a última pregunta miña no aire, e que, por exemplo, falou Nuria, falou Mario, que acaba de marchar, que ademais os dous, se me permitides, os dous, bueno, xa o dixo Nuria está trasplantada, pero Nuria é deportista, é dicir, Nuria fai deporte, Mario fai deporte, pero eu deixo unha pregunta no aire e é que facemos os que somos máis vagos, é dicir, que facemos, quero dicir, creo que diches un montón de pinceladas, un montón de consellos, un montón de tips, pero eu quedome, por exemplo, con ese que diches antes, ¿no? Que era, pois, bailar 3 minutos cada hora, porque o millor sí que temos que vincular a nosa actividade física o ocio, o lúdico, algo que nos divirta, non? Porque senón tamén o deixamos con máis facilidade, non? E acabamos pousando o cu novamente e mantendo a vista fixa diante dun ordenador. É moi importante, ás veces, para crear esas rutinas que tamén perdimos con estas circunstancias, o tema do vincular o ocio. O de vincular o ocio, pois xa pode ser ben con música, poñerte a bailar como, pois me voy a proponer hacer un puzzle, pero de pie, dando vueltas alrededor da mesa, sabes? O sea, hai que buscar pequeñas estrategias dentro do teu ocio, do ocio permitido, porque tamén esa é outra, que te leven a poder facelo. Antes de que se me olvide, o rollo o que me comentas dos ollos, sí, vale, podes mover cara arriba, cara abaixo, cara tal, logo tamén está o consello este de que cando estás moito rato delante dunha pantalla intentes cambiar a posición da mirada, sobre todo tamén para, digamos que eu aquí teño un campo moi concreto, non? De maniobra de visibilidade. O que sei moitas veces é que intentes mirar para lonxe, porque ás veces como que se te nubla un poquillo la vista cando llevas muchas horas además con luz, porque emiten luz as pantallas. Entón, tamén intentar fijar o foco en outras zonas, para temas de vista cansada, agotamiento,
todo isto, vale? Bueno, xa temas de migraña e eso, pois, outro temazo. E logo eso, o que falábamos. Hai que vincular o ocio. E claro, a xente que é deportista xa encontra o seu gusto en facer determinadas cousas. Pero tamén vos animo a que busquedes o vosso deporte, porque parece que todo deporte ten que ser, pois que si cardio, que si bici, que si non sei, non, busco o teu. Eu bailo. Una pregunta pequeñita. Si, por ejemplo, nos ponemos a bailar en casa, si nos salimos o si vamos a andar, ¿primero hay que hacer un calentamiento o no hace falta? Para bailar na casa? Si, non te me poñas a brincos así detrás, eso sí. A ver, o tema de deporte de impacto, todo eso, o sea, que a lo mejor pues, te gusta el heavy, pues primero ponte una bachata. Sí, o rollo sería ir aumentando o ritmo. Porque o tema de impacto tamén ten incidencia, sobre todo pois, despois un trasplante ou algo así, ou igual que non se recomenda despois o trasplante o deporte por colisión, ¿no? Pois isto que tema de boxeo, este tipo de cousas, pois non sei tal. Pois sí que é importante facer un pouco de crecemento da musculatura, sempre. Pero bueno, xa de entrada, cando empezas así a botes, ou estás enfadada, eso tamén, pois, oye, aí hai que mirar beneficio, cabeza e... Pero, por ejemplo, si no tenemos ni idea para hacer el calentamiento, por decir así, la mayoría de la gente, sí, ¿cómo podemos hacer para...? Un baile, se queres bailar, un baile suaveciño. Te pos música relaxada e inda que logo fagas ese mismo movimento, pois imagínate en salsa, que fagas ese movimento con máis tal, ao principio facer un poquito máis, vale? Porque así tamén vas dando tempo a toda a musculatura. E mover os pés, porque hai moita xente que parece que bailar é como de un cacho ou de outro cacho e tal. Non, mover os pés, mirarte tamén para facer crecemento o tema de mover articulacións, de mover muñecas, de mover extremidades e de logo, que tampouco fan falta sevillanas, que parece que tal. Pero ir facendo un poquinho por anacos. Porque ás veces tamén se estamos moi quietos, como dos ollos, tamén nos pasa a veces, eu porque gesticulo moito cas mans, pero hai veces que estamos así como super quietos e te quedas cas mans totalmente inmóviles ou que falábamos antes dos pés, vale? Empezar por esas zonas. ¿Y se podría hacer durante el día o habría horas, es decir, ¿cuándo se puede hacer ejercicio? ¿Hay unas horas determinadas que sí y que no o da igual? Pois mira, eso depende un pouco do tipo de exercicio, tamén depende un pouco do que falábamos antes a temperatura. Porque claro, en verano, horas centrales do día é máis desaconsellable porque a carga cardíaca é maior, non? Por añadir un exemplo. ¿Encima de las comidas, por ejemplo? Despois xusto de comer? Non, despois de comer non é... Sempre que hai un proceso vital no corpo, é importante priorizalo. Eu, por os meus profes de fisioloxía, eu sempre me lembro que decían que os cortes de digestións e os temas de cardiopatías, eso moitas veces pasaban despois de comer, porque sometíamos a unha sobrecarga ao corpo cando estaba nunha función principal e vital como é a digestión. Entón, eu bueno, eu coas miñas fillas, o sea, o tema da digestión é importante respetalo sempre. Porque se está o corpo centrado en levar o sangue, todos os procesos que isto require, todas que esos ácidos, que se non sei quanto está aí, se lle metes unha sobrecarga engadida, é demasiado. E aí tamén, logo tamén depende da persona, porque hai xente que ten digestión super lentas. E outra persona ten digestión máis rápidas, pero bueno, 2 hora e media, 2 non solemos baixar ninguna. É que tengo oído de que encima de la comida que podes andar, e por eso pregunto. Sí, un lixeiro paseo, pero lixeiro paseo, tampouco lle metería unha carga faría un paseo lixeiro, non moderado xa, esa non de intensidade moderada. Pero que se inicias o paseo leve e pasa esa hora e pico, máis ou menos, ou queres subir, sube, claro. Isto tamén depende do acostumbrado que estés a camiñar, depende de varias cousas. Mais? Sí, se pode ser. Contame. Mira, hola Vanessa, mira. Hola. A ver, 4 cousas rápidas. Cantos minutos días facer exercicio andar? Nunha quenda
ou en dous tempos, con que ritmo, lóxicamente para persoas de 30, 40, 50, 60, 70, é dicir, en xeral. E, por último, varias das persoas que estamos aquí, por diferentes motivos, a mellor non poden andar. Si se pode sustituir ese exercicio, ese acto, ese movimento, por exercicio físico en estático, que xa algo falache desde este tema. Vale, do exercicio físico en estático dis que xa falamos. Bueno, antes estivemos falando co conto de ter os pés apoiados, Sí, e sí, sí. Francisco citou que hai diferentes máquinas para mover os pés, non? Sí, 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 de mover os pés. En estático, se tes que estar sentado, por exemplo, tamén tes temas de pesas, tamén tes temas de utilizar o tronco, que a veces o utilizamos moi pouco, utilizar as extremidades acercándose ao tronco. Isto tamén depende de se temos catéter, vale? O sea, tema peritoneal ou algo deso, sabe? Con isto cuidados, entón no, depende un pouco da circunstancia concreta, vale? Logo, segundo a idade, depende un montón, porque o da idade depende moito da túa actividade durante o longo da vida. Hai xente que, por exemplo, empeza a facer exercicio aos 50. Empeza super moderado, empeza subindo intensidades e logo se engancha e acaba facendo pois, un montón de cousas, vale? Temas tamén de non poder camiñar e todo isto. A que te refires? A que teña que ver ca idade ou ca falta de mobilidade? A ver, era cantos minutos ao día unha persoa, entre comillas, que puidera andar, debería facelo, lóxicamente, en función de idade. Media hora, 40... Media hora, 3-4 días por semana. Eu preferiría 4 que 3, por exemplo. Pero depende da circunstancia. Mellor nunha quenda, é dicir, esas media hora, esos 40 minutos seguidos, ou en dúas quendas de 20 minutos. Dúas quendas de 20 minutos estaría moi ben, pero que ocorre? Que ahora tamén co tema co que falábamos antes das mascarillas, hai xente que prefire facer varias salidiñas máis curtas, de 15 minutos, porque o tema da mascarilla, ao final, para o tema, porque claro, por exemplo, están os temas de rinitis e un montón de cousas que ao final tampouco facilitan. Entón, sí, e depende tamén do grado de agotamiento. Terceira cousa era con que ritmo. Agora todo o mundo anda pois, cos típicos reloxos que miden a tensión, etc., o ritmo cardíaco. Con que ritmo? Xa sei que adaptado á idade, non? E adaptado ao estado físico. Pero con que ritmo? Sempre intentando ir progresando ou non? Aí tamén te digo que depende un pouco do día. Porque por exemplo, se ti tiveches unha mala noite, o corpo non vai rendir. O sea, o corpo vai te pedir un nivel leve, moderado como moito. Ao mellor outro día pode subir a intensidade? Sí. Aí hai que respetar moito o ritmo que te marca o corpo, aparte de se levas a pulseira, pois a pulseira, non? Tamén hai días que podemos estar máis acelerados, pois imagínate, situación de estrés no traballo e que de repente que habitualmente tes a pulsación 155 estás en 80. Entón, claro, aí tamén hai que ir evaluando. Pero normalmente sería interesante unha intensidade moderada. Logo hai algunhas que din que camiñamos como foguetes e que lle vou facer, pero sí, é verdad que hai xente que camiñamos moi rápido, pero bueno, pero que sí, claro, e logo tamén depende da idade, pois hai xente que pasea super despaciño, pois por cuestión de idade, de artritis, de osteoporosis, de tal, sí, sí. Aí sí sería moi personalizado. E tamén un pouco que falábamos antes os días de temperatura, de choiva, hai moitos factores ambientais en Galicia, no Caribe, ao mellor non, pero aquí temos certos factores ambientais que ás veces te marcan tamén estes ritmos, non? Hai factores internos que os marcan, pero tamén hai externos. Eso non hai que perderlos de vista porque é como, venga, hoy tengo que ir a correr porque non sei cual, e está o chan empapado e aliamos. O sea, aí valorarlo todo, escoitar moito o corpo. O que falaba antes a dúbida esta de sobreentrenado e tal, é super importante escoitar o corpo. E canto máis exercicio faz, máis fácil te resulta que isto de escoitar o corpo, que son así como moi esotérico, non? Máis fácil te notas calibrarte e notas ver ata onde podes chegar. É como cando temos sede, estás todo o rato, bueno, es que tengo mejores cosas que hacer que beber. Claro, logo chega un momento que vas como... Non o tema da hidratación, o sea,
neste sentido é moi importante estar pendente a veces das sensacións. Tes unha pregunta no chat. Teño, a ver. Que exercicio se pode recomendar para unha man que queda dormida durante e despois da diálisis? Vale. Aí é importante mover a articulación, vale? Temas circulares, temas como se fixeres para desenroscar botellas, este tipo de cousas, vale? Ás veces, por posición mantenida, o que queda é o nervio un pouco adormecido, os nervios nos brazos están moi superficiales, entón ás veces quedan como un pouco adormecidos, queda un pouco esa sensación. Entón, aí sí que xa sería... Aí xa sería máis importante meter articulación toda, vale? Incluso o hombro. Porque ven de raíz nerviosa, baixan, vale? Entón sería un pouco importante movelo todo, porque ás veces aquí, desta sensación que queda de mano fría, incluso ás veces, de acartonada, de esa sensación así tal, moves e xogas, incluso como se tiveras a pelotiña e non, como que lle costa. Entón mete hombro porque pode que este nervio por aí, por algún lado, un pouco pillado, e tamén axudas, por exemplo, se hai certa hinchazón ou eso, a que o edema vaya refiltrando para arriba, vale? O que tamén facemos ao mover todo o brazo é un lixeiro drenaje linfático. Moi da casa, pero bueno, pero o movimento sempre fai que non só que a circulación se mova, sino que tamén a linfa se mova, vale? E así un pouco drenemos, ás veces, estas cousas que quedan así e tal. Este tipo, tamén, o de levar para aquí, pero ás veces isto só non chega, Ás veces hai que ir hasta o hombro. No, que estou mirando que Alfredo lo estoy contagiando. Está. Alguna cosita máis? Eu vou facer exercicio unha vez feita a diálisis, perdona, porque isto non contestéis. Non contestei, non? Oigo a alguén, pero súper de lejos. Mira, yo quería hacer una pregunta. Yo tengo artritis reumatoide y me quedan mucho los brazos dormidos, como si los tuviera rígidos por la mañana. Entonces, ¿qué podía hacer? Y a las manos. Los que hemos hecho ahora, por ejemplo, te valen. Te valen, por exemplo, os de brazo, os de hombro. Evidentemente, pola artrite, probablemente te resulten os movimentos máis complicados, o sea, non con esta amplitude, tampouco fai falta esa amplitude. Dentro da amplitude que ti non encontres ni molestia ni dor. Isto é importante. Porque, por exemplo, tú imagínate, agora aquí parece moi fácil facer unha rotación de hombro que para ti é moi complicada, e para ti simplemente con facer un pouco este gesto xa te sirve. O mesmo me vale que hagas isto, por poner un exemplo de hombro, estou falando sin sobre o caso concreto. Como botar un poquinho para adiante, un poquinho para atrás, vale? Que ás veces mover os brazos pode ser moi doloroso. Depende un pouco da patoloxía de onde este situado. Entón, aí é importante que busques estrategias que sempre estén como moito, en umbral molestia. Pero ollo con umbral molestia, porque o tema da molestia é que o confundimos moitas veces co dolor. Vale? É que eu me desperto pola mañá casi non me podo mover, porque teño os huesos todos rígidos. Claro, por eso tes que empezar os movimientos. Teño que botar unha hora movéndome neles, porque senón non son capaz de levantarme. Claro, porque precisas moito quecemento da musculatura alrededor para que tire deses osos. Entón precisas lentos, levantarte o sea, despertar con tempo para facer movimentos lentos para que logo cando te podas levantar minimizar ao máximo o dolor. Sí. E, por exemplo, a mellor a ti, no teu caso, en vez de ir de distal, o sea, de máis do peito hacia aquí, vaite mellor empezar por aquí e logo, cando xa notas por aquí certa mobilidade máis fácil, ir hacia mans, ir hacia codos. E cando hai niebla, xa non che digo nada. Claro. Sei. No, es que co frío, cuidado. Que os médicos dicen que non lle afecta, pero sí que lle afecta, Sí. Ao meu, por lo menos. Sí, o frío, o tema das articulacións, e cando hai nieve estamos falando de temperaturas baixas. Exactamente. Sí que afecta, sí. Pero por unha cuestión de rigidez.
de rigidez articular que lle pode dar unha persona sen patoloxía, Sí, eso sí. Sí, que ademais logo te moves e vas estes ruidos intraarticulares que hai, sí. Ben. Alguna cosita máis? Estoy mirando a ver si me estoy dejando algo, ¿no? Yo te quería hacer una pregunta. ¿Es bueno, yo me acuesto a veces en cama, es bueno poner un cojín debajo de las piernas? ¿De las piernas te refieres a las rodillas? Sí, bueno, debajo de los tobillos, quiero decir. De los tobillos, de rodillas, sí. Mucha gente se pone los con almohada o cojines o algo de esto, siempre y cuando non dificulten circulación, porque claro, se tes, por exemplo, mogollón de varices, pois mellor aí non poñelo, vale? Pero moita xente a pon para tema de aplanar a espalda, de que a zona lumbar este máis reposada, así non hai ningún problema. Incluso hai xente que mete cojín ou almohada entre as rodillas para poder dormir de lado mellor. Sí, todo este tipo de axudas benvidas son, mentras eso, non haya unha zona de compresión vascular ou teñes aí algún problema. Es que a veces con la calor que me hinchan mucho los tobillos y a veces no aguanto. Entonces era para saber si podía poner un cojín o no. Sí, podes poñer, o que pasa que se é moi finillo non axuda. Si que para tema de hinchazón, para que drene un pouco linfáticamente, ten que ter certa altura. Aconsellase que este por enriba, bueno, se está tumbada é máis fácil, non? Pero aconsellase que a zona este por enriba da altura do corazón. O sea, ten que ter certa alturiña. A mellor un cojín ou dous. Sí. Bueno, eu teño que dicir que me alegro de que estes encontros online teñan éxito, que teñamos dúbidas, que sexan respostadas e que, sobre todo, nos axuden a encontrarnos un rato, xa que non nos podemos encontrar físicamente, pois que nos atopemos aquí nas redes. Vanessa, bueno, darlle gracias a Vanessa pola intervención, pero gracias a todas as persoas que participaches onte, que participaches hoxe e que participaredes mañá no obradoiro de nutrición organizado por Federación Alcer Galicia. Quédanos unha pregunta antes de marchar. Estaba mirando. Vale. ¿Por qué al andar mucho me da quemazón en la pierna, zona del muslo y me da calambre? Depende un pouco do caso particular. Ás veces ten que ver co tema de musculatura de piramidal, de zona glútea. Esa sensación de quemazón que depende moito, pero pode ser un tema de que ven de arriba, que ven de zona de cadeira, ou zona glútea, ou porque a zona de quemazón tamén pode ser dolor de neuropático, o sea, de compresión nerviosa, pero tamén pode ser de irradiación de outra musculatura. Sí, isto habría que valoralo. Pois creo que as gracias están dadas ás participantes, a Vanessa, a Fisioactiv, a Maraxe, e vémonos mañá á mesma hora, vale? Non hai de que. Moitas gracias a todas e unha aperta.